40 proxectos empresariais con menos de 3 anos e medio de vida buscan promoción e sinerxías dende a carpa da Ponta Pestore. Que nos coñezcan e facer redes entre as persoas que xa teñen un emprendimento bastante importante. Darnos a coñecer, intentar coñecer a máis clientes, que a xente coñeza os nosos servizos. Empezar a expandirnos un pouco máis, a parte de Vigo, onde estamos en Tui, poder estar en outros sitios. Bueno, Pontevedra sería unha cidade superchula que a todo o mundo lle gusta, obviamente. Son os elixidos entre os 150 candidatos que se presentaron a esta novena edición. Contan dende a organización que a deste ano está marcada pola aposta pola sustentabilidade e o cuidado do medio ambiente dos proxectos. Neste último ano foron creadas co cambio, co golpe que nos deu a pandemia, estar en contacto coa natureza, cada vez teletraballamos máis, para ter unha natureza e un ambiente a gusto na casa, e naceu, da necesidade de ver que na cidade de Pontevedra tamén facía falta. Pois nós o que facemos é recuperar libros abandonados e darlles unha segunda vida, transformándolos en libretas. Incorporamos 100 páxinas de papel ecolóxico reciclado, pero tamén, como guiño á vida anterior do libro, deixamos parte do contido original que se pode salvar. Plántate e Notebooks son tan só dúas das empresas que podemos coñecer nesta carpa, pero se hai algo que caracteriza o Ponta Pestore é o seu carácter multisectorial. Por iso estes proxectos comparten espazos con outros relacionados coa enxeñería e a innovación. Se vos sona o Segway, que son estes vehículos que teñen dúas rodas paralelas e te montas e simplemente co teu movimento do corpo pois vas para adiante e para atrás. Trasladar todo eso a dúas rodas en línea e intentar facelo moito máis amigable para calquer persona e simplemente tes que coller, montarte e impulsarte un poquinho hacia adiante ou hacia atrás, nada máis. Na parte de produto físico, pois trouxemos á feria o noso proxecto Miramoura, que é un taller de madeira, impresión 3D e materiais rescatados. E temos bandeixas de mármore rescatado e madeira de castiñeiro do país, tamén uns tauretes que non teñen parafusos, senón que teñen unhas pezas de impresión 3D para unir as pezas. Ou incluso coa alimentación para todos os membros da familia. Pues esto es yogur para perros y para gatos, formulado especialmente para sus necesidades nutricionales. Yo trabajaba en el sector lácteo y vi sobre todo en los países anglosajones, Irlanda, Inglaterra, Estados Unidos, estaban en los últimos años potenciando proyectos del mundo lácteo hacia el mundo de las mascotas. Bueno, teníamos el know-how de cómo hacer este tipo de productos en humanos y lo hemos desarrollado pues pensando en nuestros animales, ¿no? Nos que somos sempre fomos ente Viaseira, intentamos galegos a mesma vez, pois unir todas estas cousas. Entón, ao final saliron bien Casbei. Son empanadillas con 16 tipos de recheos, a fariña moi cuidada e galega. Propostas ben diferentes, pero que coinciden nunha cousa, na oportunidade que lles ofrece Ponta Pestore para dar a coñecer os seus proxectos.